Xaneiro con chubasqueiro en novembro pode ser unha nova película, emitida en exclusiva, por suposto, na Televisión de Galicia e con protagonista Erea. Bueno, agora sí, xa sabemos o tempo que vai na nosa comunidade, así que tempo comprobado. E toca coñecer as novidades que nos trae esta semana o mar, porque o mar, ademais de traer peixe, trae novas fresquiñas, da man, ademais, do noso patrón maior de hora galega, Sauro. Imos ver que nos depareu esta semana. A escaseza de captura de bivalvos obliga ás empresas de distribución a reducir mercados. Desde o ano 23, como ben sabedes polas riadas, os nosos bancos marisqueiros en Galicia están un pouquiño, pois xa non dar o marisco tan importante como é para eses cartos dos mariñeiros e, sobre todo, para a nosa cadena, pois, de distribución. O polvo rexurde con un 73% máis de ventas nas nosas lonxas e acada prezos de 11 ata os 16 euros. Despois desa veda e paro biolóxico tan exitoso que tuvemos en Galicia de 3 meses acordada por Consellería e Sector, Cofradías e Federacións, o polvo rexorde con un 73% máis de capturas, acadando uns precios que chega dos 11 aos 16 euros. Bruxelas este ano vai a conxelar a cuota da merluza e da raia, dando estabilidade ao sector en esas pesquerías. A raia de 30 toneladas para a parte cantábrica, 50 para rías baixas, 17.000 para a pescada, aí hai estabilidade. E temos unha moi boa nova para a cuota do rapante ou gallo, que hai un aumento do 12%. Por conta, temos unha mala nova para o xurel, que se pesca alá polo sur de Fisterra, que hai unha pequena baixada do 5% dese peixe azul tan rico e tan necesario para a nosa saúde.